Boas tardes a todos e a todas. Nos xa dixemos naquel debate en xuño que non se pode negociar con trileros e que un ten a sensación de que o que se acorda neste Parlamento non sirve para nada, porque o concepto de democracia que ten o Partido Popular é simplemente incumplir os acordos parlamentarios. Un acordo parlamentario que nos fomos críticos naquel momento porque sabíamos que o Partido Popular non iba a cumplir, se está incumplindo todos os días neste país. Neste país onde os perceptores da Risga tardan entre 8 e 11 meses en percibir unha prestación que lles é fundamental para sobrevivir. Non digamos xa para vivir dignamente, sino para sobrevivir. Porque detrás da Risga o que se oculta é unha verdade do Partido Popular. A única política contra a exclusión do Partido Popular é a Risga, pero en realidad é unha Risga que contén recortes e que na situación actual está recortada ao respecto do que existía antes. Algo que xa denunciamos nós cando se debatiu a nova lei de inclusión social en Galicia. O primeiro mérito do Partido Popular é ter incrementado desde que tomou o poder en Galicia de novo en máis de 4.311 os perceptores da Risga. Que quere dicir isto? Que cada día hai máis pobreza no seu país e, polo tanto, máis xente necesitada de acudir a esta renda de integración social. Pero fronte a iso, a pesar de que nos venden a voto continua de que apostan por poñer máis cartos para esta prestación, a realidade é que a cuantía das prestacións que xa é de miseria se ten reducido dunha forma moi importante dende que goberna o Partido Popular. En concreto, se no 2011 a media do que percibía cada un dos perceptores da Risga era de 351 euros, ata o ano pasado, segundo os datos da propia Consellería, esta media foi de 293 euros. Que queremos dicir? Un decremento do 21,5% na media do que reciben os perceptores da Risga. De media, neste país, a renta de integración social significa que se lle entregan 293 euros a familias para sobrevivir. Esa indecente conselleira que dice aquilo que nos non queremos dar paguitas, resulta que entende que con 291 euros unha familia pode sobrevivir. Nos estamos en desacordo con esa realidade. Creemos que non se pode vivir con esa cantidade. O primeiro que hai que facer é incrementar as cantidades dedicadas ás familias que máis os necesitan. Pero o segundo é que hai que cumprir a lei. O Partido Popular, que vai a facer un anuncio de curso político a mentir e a deixar que o señor Rajoy diga aquilo de que non permitiremos que non se cumpla a lei, en Galicia incumple a lei. Porque aprueba unha lei que dice que tardarán 2 meses en resolver os expedientes da Risga e se tardan entre 8 e 11 meses en resolverlos. E da igual, se mira para outro lado. Claro, un partido acostumado a vulnerar a lei cando se fala de casos de corrupción, cando se fala de atender os máis necesitados, a vulnera de forma flagrante e ten o descaro de incumplir unha norma que eles mesmos modificaron. Eu me pregunto unha vez máis que farían calquera de vostedes se saben que ata dentro de 11 meses non van a ter ningún euro de percepción nos seus bolsillos. Con que cara lle mirarían os seus fillos? Con que cara lle mirarían a súa xente? E como serían capaces de sobrevivir nesta situación? Pois iso é o que están provocando vostedes coas súas políticas, a desesperanza e a miseria dunha maioría social deste país. Unha maioría social que significa que en Galicia xa estamos no 25% de pobreza infantil. Esa pobreza infantil provocada por as políticas de axustes. Pero a conselleira parece que non lle interesa debatirnos sobre a Risga. E non está. Non está, non lle interesa a pobreza infantil. Pero en cambio si ten a desfachatez, a descara de ir a facer fotos publicitarias cando inauguran os cursos das escolas infantiles deste país. Vais a sacar a foto cos nenos cando inician o curso escolar, pero é incapaz de sacarse a foto cos nenos dándolle dignidade, dándolles comida e dándolles capacidade para que as súas familias vivan dignamente. Por tanto, eu sento auténtica indecencia por este colectivo de gobernantes, os que lles dá igual o sufrimento da xente. E por iso nos creemos que se debe de superar este actual modelo da Risga en Galicia. Non sirve, non se pode consentir que se dé por unidade familiar e que ademais vostedes consintan que unidade familiar se xa considerada cando 4 ou 5 personas que conviven por unha situación de pobreza extrema compartan un piso e entonces lle quitan a 3 deles a súa prestación porque a xente que percibe a Risga resulta que non se pode xuntar para ter mellores condicións de vida. Eso está penalizado na nova lei e non decimos que a renta debe ser de carácter personal. Calquera persoa, por o feito de nacer e vivir neste país, convivir neste país, debe ter a capacidade para ser unha persoa digna e a dignidade pasa por poder sobrevivir e comer todos os días. Renda de carácter persoal.
E despois, se falamos dunha renda que ten que permitir a xente ter capacidade para vivir dignamente, o que non pode ser é que esa renda este por diviaxo do limiar da pobreza. Insisto, apenas 290 euros para cada familia para chegar a fin de mes. Cantos de vos sobreviviríades, non digo xa un mes, unha semana con 290 euros? Seguramente, ningún. Mais nada, niños.